A continuación, vostede vai ver unha reportaxe 2 veces seguidas. Tome as notas que precise. As camisetas convertéronse nos últimos anos nun dos medios máis populares para exhibir mensaxes e deseños que recollen desde frases ocorrentes ata as máis variadas ilustracións da simboloxía galaica. Varias firmas producen e comercializan estas pezas que chegan a calquera lugar do mundo onde se atope un galego. Levábamos 20 anos facendo diseños en galego. Nikis Galicia é o resultado deses 20 anos de experiencia. Estuvemos casi 2 anos para decidir o nome da marca. Ao final decantámonos por Nikis porque era unha palabra que se usaba para chamarlle aquí aos Nikis, as camisetas, polo menos na nosa zona, pareceunos que era o que mellor nos representaba. A creatividade desta empresa, que deseña e produce no Grove, deuse a coñecer polos seus deseños con mensaxes como "Marcho que teño que marchar", "O carallo 29" ou "Hister do país". Abriu a súa primeira tenda en 2013 e actualmente ten 5 tendas propias e 2 en franquía, ademais de vender por internet. A firma conta con varios deseñadores, pero tamén con colaboradores como o ilustrador Luís Dávila, que achega os seus famosos personaxes das tiras diarias dun xornal galego e o seu particular punto de vista, con resultados tan expresivos como este Sacho, Grelos e Rock and Roll. Levar a retranca galega no peito, xa sexa nunha camiseta ou nun mandil, converteuse nunha tendencia coa que se identifica un público maioritariamente novo, con sentido do humor e moi identificado coa súa terra. As inspiracións de Nikis Galicia beben do que incluso nós temos dende a nosa infancia. Os que estamos, polo menos na parte de deseño, somos da xeración Xabarín. Entón, todo o traballo que se fixo dentro do Xabarín Club nos marcou moitísimo. E todo iso mezclado coa cultura galega, a ler a Rosalía, a ler a Castelao, dai bebemos, son todas as nosas inspiracións e, por suposto, aboas, avós, xente da rúa, tabernas. Encontrámonos con que guías turísticos levan os estranxeiros ás nosas tiendas a explicarlle as frases en galego dos nosos diseños e a eles chámalle un montón a atención. Incluso se tatuaron un dos nosos diseños cando non entendían nin que significaba a frase. A frase era "malo será". A gama de produtos téxtiles ilustrados con estes deseños retranqueiros cada vez é máis ampla. Ademais dos mandís, tamén deseñan calcetíns, babeiros ou suadoiros. Os tecidos e tintas empregadas garanten a súa conservación. O enxeño e as tendencias aliáronse para converter as cuncas deseñadas en obxectos que están de última moda. Non só porque sexan un agasallo económico e útil, senón porque, ademais, entran nos fogares e nas vidas de quen as utiliza. Apoiados no sorriso retranqueiro dos seus deseños, a compañía lanzouse á produción de complementos como os paraugas de "Se chove que chova", as mochilas de "Hoxe é un bo día para ir sulfatar" ou "Chisqueiro con volta". Galiza ten esa riqueza popular de refráns, de frases feitas, de ditos locais, que se lles arrincas e lles quitas a geada ou o seseo, perden forza. Os dialectos de Galiza hai que abrazalos. A ironía que move as mentes creativas é capaz de converter o merchandising en obxectos que expresan identidade e sentido do humor. A través de soportes sinxelos, como as camisetas ou os artigos de agasallo, son capaces de enfrontar as iconas actuais coas da imaxinería popular galega e, o máis difícil, atoparon un público que se sente orgulloso de levalos, regalalos e usalos en calquera lugar. Nos sorprendémonos bastante do cariño que lle colleu a xente a marca. Estamos orgullosos de que poñer o noso grande área en difundir a cultura galega. Todo isto pretendemos facelo desde un punto de vista con moitísimo humor. Ás veces o sabe mellor, ás veces sabe pior, pero, bueno, hai moita fe, hai moito traballo humano e nós, sobre todo, o que queremos é que a xente se sinta orgullosa de ser galega. Dirixímonos a unha das tendas que esta empresa ten en Santiago de Compostela para coñecer que público compra os seus produtos e por que o fai. Entramos porque quería que mercase a mochila de Rosalía, porque é preciosa e aparte os versos de Negra Sombra son un himno, ¿no? Para a maioría da xuventude que desgraciadamente estamos fora, pois ter algo así como que
fai publicidade e reconforte. Temos moitos clientes de fai anos e repítenos moitas veces iso, el merca unha camiseta de Nikis polo deseño, evidentemente, e logo pola calidade. Unha camiseta que tira millas anos e anos, digamos. As camisetas convertéronse nos últimos anos nun dos medios máis populares para exhibir mensaxes e deseños que recollen desde frases ocorrentes ata as máis variadas ilustracións da simboloxía galaica. Varias firmas producen e comercializan estas pezas que chegan a calquera lugar do mundo onde se atope un galego. Levábamos 20 anos facendo diseños en galego. Nikis Galicia é o resultado deses 20 anos de experiencia. Estuvemos casi 2 anos para decidir o nome da marca. Ao final decantámonos por Nikis porque era unha palabra que se usaba para chamarlle aquí aos Nikis, as camisetas, polo menos na nosa zona, pareceunos que era o que mellor nos representaba. A creatividade desta empresa, que deseña e produce no Grove, deuse a coñecer polos seus deseños con mensaxes como "Marcho que teño que marchar", "O carallo 29" ou "Hister do país". Abriu a súa primeira tenda en 2013 e actualmente ten 5 tendas propias e 2 en franquía, ademais de vender por internet. A firma conta con varios deseñadores, pero tamén con colaboradores como o ilustrador Luís Dávila, que achega os seus famosos personaxes das tiras diarias dun xornal galego e o seu particular punto de vista, con resultados tan expresivos como este Sacho, Grelos e Rock and Roll. Levar a retranca galega no peito, xa sexa nunha camiseta ou nun mandil, converteuse nunha tendencia coa que se identifica un público maioritariamente novo, con sentido do humor e moi identificado coa súa terra. As inspiracións de Nikis Galicia beben do que incluso nós temos dende a nosa infancia. Os que estamos, polo menos na parte de deseño, somos da xeración Xabarín. Entón, todo o traballo que se fixo dentro do Xabarín Club nos marcou moitísimo. E todo iso mezclado coa cultura galega, a ler a Rosalía, a ler a Castelao, dai bebemos, son todas as nosas inspiracións e, por suposto, aboas, avós, xente da rúa, tabernas. Encontrámonos con que guías turísticos levan os estranxeiros ás nosas tiendas a explicarlle as frases en galego dos nosos diseños e a eles chamalle un montón a atención. Incluso se tatuaron un dos nosos diseños cando non entendían nin que significaba a frase. A frase era "malo será". A gama de produtos téxtiles ilustrados con estes deseños retranqueiros cada vez é máis ampla. Ademais dos mandís, tamén deseñan calcetíns, babeiros ou suadoiros. Os tecidos e tintas empregadas garanten a súa conservación. O enxeño e as tendencias aliáronse para converter as cuncas deseñadas en obxetos que están de última moda. Non só porque sexan un agasallo económico e útil, senón porque, ademais, entran nos fogares e nas vidas de quen as utiliza. Apoiados no sorriso retranqueiro dos seus deseños, a compañía lanzouse á produción de complementos como os paraugas de "Se chove que chova", as mochilas de "Hoxe é un bo día para ir sulfatar" ou "Chisqueiro con volta". Galiza ten esa riqueza popular de refráns, de frases feitas, de ditos locais, que se lles arrincas e lles quitas a geada ou o seseo, perden forza. Os dialectos de Galiza hai que abrazalos. A ironía que move as mentes creativas é capaz de converter o merchandising en obxetos que expresan identidade e sentido do humor. A través de soportes sinxelos, como as camisetas ou os artigos de agasallo, son capaces de enfrontar as iconas actuais coas da imaxinería popular galega e, o máis difícil, atoparon un público que se sente orgulloso de levalos, regalalos e usalos en calquera lugar. Nos sorprendémonos bastante do cariño que lle colleu a xente a marca. Estamos orgullosos de que poñer o noso grande área en difundir a cultura galega. Todo isto pretendemos facelo desde un punto de vista con moitísimo humor. Ás veces o sabe mellor, ás veces sabe pior, pero bueno, hai moita fe, hai moito traballo humano e nós sobre todo o que queremos é que a xente se sinta orgullosa de ser galega. Dirixímonos a unha das tendas que esta empresa ten en Santiago de Compostela para coñecer que público compra os seus produtos e por que o fai.
Entramos porque quería que mercase a mochila de Rosalía, porque é preciosa e aparte os versos de Negra Sombra, o sea, son un himno, ¿no? Para a maioría da xuventude que desgraciadamente estamos fora, pois ter algo así como que fai publicidade e reconforta. Temos moitos clientes de fai anos e repítenos moitas veces iso, el merca unha camiseta de Nikis polo deseño, evidentemente, e logo pola calidade. Unha camiseta que tira millas anos e anos, digamos.